Pois vou ler un poema do primeiro libro que publicou Espiral Maior este ano, que se titula Vestíbulo da Devastación. Este poema titúlase exactamente Interludio, Luci no mosaico. Abre o pano e aparece unha bailarina no mosaico, vestida de azul, coa súa camisiña e o seu canesú. Luci, a bailarina, a mica, a desprestixiada, retorce palabras para min. Luci, Luci demoledora, Luci, Luci desatada, Luci desenrugando avernos de glorias, curando feridas cheas de elefantes, zumegando sangue coma fervenzas inesgotábeis, Luci esmagando chicles de fresa aceda, levedando incandescencias coma chagas indómitas, indescifrábel, intestina, incoercíbel, Luci coma un animal maldito batendo contra o cristal. Luci morrendo no sofá, soterrada nas pílulas, afogada no baño. Luci, non morras tanto, non morras máis. Pero Luci morre un pouco cada día, inocente, indolente, insignificante, e resucita, coa alma aberta en canal, chea desa tráxica incomprensión que inhabilita e empobrece. Luci no mosaico, no meu labirinto de universos, na miña barriga infértil, no meu atlántico soño de liberdades.